A pé de rúa, a carón da casa de Manuel Antonio, na Rúa de Abaixo. Este foi o escenario elixido polo Bloque Nacionalista Galego de Rianxo para levar a cabo a súa presentación de cara ás municipais de maio. O acto estivo conducido ademais por Xurxo Souto, cantante dos Diplomáticos, e contou tamén coa actuación da banda da Trastenda, encargada de poñer a nota musical. Ademais de dar a coñecer a todos os integrantes da candidatura, na que repiten a totalidade dos actuais edís na corporación, a presentación serviu tamén para que o candidato por esta formación á alcaldía, que aspira á reelección, Adolfo Muiños, esbozara parte do seu programa de goberno, co que agarda poder dar continuidade ao traballo desenvolvido durante estes anos, cunha aposta clara pola mellora dos servizos básicos, como é o saneamento e o abastecemento de auga, ou por unha educación e uns servizos sociais públicos e de calidade. Hai un proxecto tamén que lle temos moitísimo agarimo. Igual é pequeno, igual non é unha grande solución para Rianxo, pero para nós podemos dicir que simbólicamente expresa do mellor que o Concello, o Grupo de Goberno do BNG ten intentado realizar. E non é senón as vivendas sociais. Quen suba agora pola rúa Rosalía de Castro a carón da piscina, do polideportivo, vai ver como unhas vivendas destartaladas, unhas vivendas que ian ser demolidas porque estaban caídas, as antigas vivendas dos mestres que se lle chaman, están 4 delas restauradas, 4 delas están repintadas por dentro e por fora, porque serán o xermen das 4 primeiras vivendas sociais de alugueiro de Rianxo. As 4 primeiras. Despois de presentar un a todos os integrantes da candidatura, o acto rematou coa interpretación, todos xuntos acompañados da banda da Trastenda, do tema Tempestades de Sal, de SES.